Están sendo días moi anguriosos para moitos rapaces que a partir de setembro terán que estudiar fora da súa casa. E digo porque isto de atopar piso, o que antes mesmo era algo divertido que se facía entre amigos, amigas, coas axudas dos pais, das nais, está se convertendo de verdade nunha tolería. Así que ese cabreo, ese enfado, xa non queda nos rapaces, tamén pasa aos pais e as nais. Que ollo, mesmo cando van buscar pisos, ollo que se atopa con certas personaxes, como nos pasou a nos hoxe, que chaman a atención, chaman a atención. Bueno, que hoxe cando chegamos ali á porta dunha inmobiliaria e vimos a cola de estudantes que había, que levaban horas, pois facendo cola para ver se atopaban un sitio medianamente decente onde vivir, porque o que din eles, pois xusto estando ali o equipo da Hora Galega apareceu de súpeto un home nesa fila de xente, un home que dixo, pois eu teño un piso de alugueiro, un piso con 3 habitacións, quen queira vir velo, que veña. Pois ali foron Sofía e Esther, a ver se houbo sorte. Eres a primeira da cola. Sí. Como te sintes? Bueno, Cansada. Cansada. A que hora chegaches aquí? chegamos aquí ás 5 da mañán. Onte tamén viñamos, pero viñamos máis tarde. E dixestes, hai que vir antes. Hai que vir antes, porque había xente aquí con sacos de dormir e todo. E cal é o máximo que estades dispostas ou dispostos a pagar? 800, creo. E hai plan B se non atopas estes días piso? Non, hai que atopar. Cal é o máximo que estás disposto ti a pagar? Como moito, 800 euros. Estes días viches algo? Sí. E como eran? Caros é un desastre. Había un piso que estaba feito un asco. Eran muebles hiperbellos, portas que non cerraban, había moho nunha parede. Canto che pedían por ese piso? 850. Bueno, estás case ao comezo da cola. Viñemos dende prontiño, desde as 6 da mañá. Non podemos permitirnos un piso de 300, 400 euros. O noso tope, por exemplo, é de 250, non máis. A cousa é que por eso temos que estar movéndonos e temos que estar vendo estas colas todos os anos en xullo. Carmen, aínda faltan 20 minutos porque abrades a inmobiliaria e xa vemos ringleiras e non é o primeiro día. Non, o primeiro día foi onte houve moitísima xente, si a xente, bueno, está desesperada por atopar piso vai a ver, eu penso que todo o mundo vai a atopar. Confirmas que todo o mundo vai a atopar onde quedar? Confirmar, claro, a ver, dos pisos temos, 2 habitacións, salón, cociña, un baño, 750... Para 2 habitaciones 750 es demasiado. 2 habitacións, 1.300 euros. Aunque este céntrico es un precio que no se lo puede permitir nadie. Hola, bos días, que tal? Eu estou alquilando, si, estou alquilando. Faino pola súa conta? Lógicamente, como fixen sempre. De cantas persoas ofrece piso? De 3. E de canto sería ese aluguer? Primeiro hai que ver e depois negociar. Pero claro, a mellor eles queren saber de primeiras un pouquinho canto... Pero como ti vas a vender algo? Porque eles teñen un presuposto. Perdona, ti vas a comprar algo sin ver? No. Pero ao mellor, tendo en conta... Pero iso primeiro teñen que ver e despois falamos do resto. Pero falamos de estudantes que teñen un prezo moi axustado. Ten que ver o precio axustado. Porque ao mellor, por moi bo que este o piso, non poden pagarse un aluguer alto. Bueno, pois tamén eu, no seu momento, quería ter moitas cousas e non pude nunca. E poderíamos irnos a velo con vostede? Ahora mismo non podo, Ahora mismo non pode ser? Están vos condicións. Yo estoy flipando, estoy muy cabreada. Me parece que se está abusando muchísimo de los estudiantes, me parece que son unos ladrones, hay que tener muy poca vergüenza para poner esos precios. Estuvimos yendo por todas las inmobiliarias de Santiago y es como una incertidumbre de no saber realmente si va a haber pisos o no.